vial, non cabe dúda que vai enlazar os polígonos de polígono de Salas Central das Viñas, o polígono de Barreiros e tamén o polígono ubicado no Pereiro cunha vía de alta capacidade. Isto significa que as empresas ubicadas nel pois van ser máis competitivas e podrán exportar e recibir as mercancías máis eficientemente. Pero además queremos señalar tres factores moi importantes, que é a mellora da seguridade viaria, a competitividade e a conectividade, factores claves en a excelencia das empresas do noso polígono. Sin duda nos aportará unha mellora competitiva de cara ao desarrollo e crecimento del área industrial del polígono. Algo que en los tiempos que estamos viviendo con tanta incertidumbre creemos que es muy importante.